E, bueno, pois o resultado que queremos acadar con este convenio, xa o dixo tamén o fiscal Ben, é que os profesionales se sintan nun ambiente o máis seguro posible, un ambiente o máis cordial de traballo, porque o que queremos é que os profesionales e os usuarios, os pacientes, teñan unha moi boa relación, pero cando se produzca unha agresión, cando se produzca algún tipo de das que señalaba o propio fiscal, pois que os profesionales, que os nosos traballadores, se sentan apoiados pola institución para tamén facer ou a denuncia consiguiente ou realmente se sintan apoiados para aquelas actuaciones que les queran desenvolver con estas agresións. Queremos, pois eso, que se sintan seguros por un lado, pero tamén que se sintan apoiados se nun momento determinado pode haber unha agresión.